Ola! Ui, vexos así un pouco decaídos, non? Así un pouco tristes. Veña, moito ánimo, que xa logo estamos na calle todos. Veña, moitísimo ánimo a todos. Eu mando vos desde aquí un gran abrazo desde Coruña. A verdad que a min pois, faise un poquinho raro e distinto non pasar a Semana Santa en Camariñas, porque eu levo participando na mostra desde os 4 anos, tanto sea como alumna de Palillo, como voluntaria que estuve en 10 anos, como axudante de organización con Dolores, que estuve en 2 anos, como vendedora que xa levo 7, este ano, pois iba a xumar de concejala, e a verdad que me facía moitísima ilusión, iba a ser unha mostra moi especial, son 30 anos, tanto eu como os meus compañeros, pois a verdad que nos facía moitísima ilusión asistir este ano a 30 edición. Pero bueno, estas ganas que temos este ano, jardámolas cas ganas do ano que ven, porque po ano que ven vai ser unha mostra impresionante e espectacular. Tamén quero mandar desde aquí un gran apoio e moito ánimo ao comercio local e á hostelería do noso concello, que desta vamos a salir, que entre todos nos vamos a axudar e que tamén animamos a todos a que consumades no comercio local e sobre todo pois, que salamos aquí da casa, vayamos ás cafeterías, vayamos aos restaurantes, que compremos nas pequenas tiendas do noso concello, que temos de todo. En Camariñas temos de todo. E nada, moitísimo ánimo a todos, deixo-vos co sonido dos palillos, que en Semana Santa non pode ser de outra maneira en Camariñas, sin sonido de palillos non sería Camariñas. E nada, que en breve nos vemos, e moito, moito, moito ánimo a todos.